Ola, que tal? Benvidos a unha nova entrevista en Diario de Arousa. Hoxe está con nós Carlos Rey, que é membro de Os Terribles de Arousa. Bos días, Carlos, gracias por vir ata aquí. Encantado, ademais vivo aquí ao lado. Bueno, pois mellor que mellor. Contame un pouquiño en que andades agora, Os Terribles de Arousa, que andades facendo? Bueno, temos algún traballo preparando un par de discos, CDs, non? Pequenos. Un sería sobre as cantigas de Nadal, pero de aquí de Vilagarcía. Temos como 10 recollidas, sí, antiguas, todas cantadas, con gaita, con flauta, clarinete, alguna con acordeón, pero todas de Vilagarcía. E logo tamén outro mini CD sería con a cantiga deshonesta, que empezamos un pouco gracias a Galloso, meu amigo Moncho Galloso, que nos estuvemos a hablar con él en 6 programas, cada 15 días, eran cada 2 semanas, sobre a cantiga porca, digamos, en Galicia, non? Cochina. E como tiña moito recollido deso, fixen aparte un libro, pois nos chamou ali. E as temos gravadas, pois mira, hai que sacalas. Son cousas que non podes quedar tampouco con elas na casa. Claro. Dígoche unha cousa. Concha Casado, unha famosísima folclorista, etnógrafa, leonesa, fixen algún traballo con ela, díxome unha vez, Carlos, ti vas por aí a recoller, se o gardas para ti, eres un negociante, tens que mostrar ao público. Eu e o meu grupo, vamos, é o que facemos. Claro, que a vosa... Levamos xa 5 discos, Xa, é que a vosa intención é tamén divulgar todas estas cantigas, todo iso, que senón se perdería, non? É que senón non ten sentido, o sea, o gardas para ti, para que non é para mostrar unha época que hubo, que xa non é a nosa. E como facedes? Como é o proceso de ir recollendo estas cantigas? Era, porque xa prácticamente isto se perdeu. Hai xente que ainda sae por aí a recoller cosas e tal, xente de 80 anos, por exemplo, ou 90, pero claro, cando eu iba de xoven, esta xente tiña 45, a mí non me interesaba, se apartaba. Pero o proceso nada, era gastar moitos cartos teus, porque éramos xoventiños, poñer gasolina, as cintas, porque íbamos con cintas de casé, daqueles, que a mellor xa non te acordas. Había os que se chamaban de periodista, que eran así pequenos, que metías a cinta dentro e a levabas a escondida aquí para que... Así fixemos moitas, Sí? Sí. E dis que xa non se fai, xa non facedes esa labor así de recollida? Non, temos material suficiente, Os Terribles, para sacar varios, moitos, CDs e libros, non? Estas cantigas que me contas agora que son de Nadal, específicas de aquí de Vilagarcía, como son? Se me podes decir como é, que teñen de diferente? Eu xa teño algo de Alzheimer. A tu puerta estamos 1, 2, 7, 4, nananera, unha cousa así. Son, as melodías son moi repetitivas, tanto aquí como na parroquia do lado, como mellor en... Collían melodías populares, pero logo poñanlle unha letra original, non? Por exemplo, de Trabán Cavadiña estamos preparando aí na Torre, non en Trabán Cavadiña, pero está recollida en Trabán Cavadiña, que é un romance moi famoso en toda España, que era, chamanlle, a dos 13 días ou algo así, que era a que se empecé a gravar. Hace 13 días que andamos buscando por un niño hermoso, e non lo hallamos. E vai seguindo. E ao final, eso se canta na porta de cada casa da aldea. E ao final, pois si non nos nada aquí lle cagamos. Sempre invitaban. Respecto a isto das cantigas de Nadal, son todas cancións largas, tipo romancillo. Que pasa? Salíamos un grupo de rapaces e rapazas, un gaiteiro ou un flautista, e ibas de casa en casa na aldea, que na aldea había 40 casas, imagínate, si botas o romance
en cada casa, e aparte salen e te invitan a uns pasteles, a beber algo e tal, non acabas nin ao día siguiente. Entón, solamente botabas 2, 3 coplas, xa te estaban esperando. E levades máis de, 30 anos, penso que cumplides este ano. No, xa os cumplimos, sí. O día de San Roquiño Pequeno, o día 15. E fixestes algo, algún evento especial? No, porque tamén xente que traballaba, porque algúns traballan fora, en Santiago e tal, e non puidemos, pero este ano si faremos unha comida barata. Pero, sí. E como se fai? Cal é o truco, o segredo para durar 30 anos xuntos? Mira, eu penso que aí me deches. Me deches porque o falamos no grupo, estes días estivemos tocando aquí no Rosario, en Vilaxuán, acabamos onte. Decíamos, o respeto. Cada un, non somos amigos de grupo de amistad. Está Álvaro Cardalda, Carlos Pedrosa, Manolo do Pico, eu, me queda por aí Xa Martínez, que foi o fundador comigo, e ademais é curiosa a fundación como a fixemos. E nos morreu hai 2 anos Lola a Cota de Vilaxuán, bueno, nun accidente. Non era, nos encontramos por aí, nos saludamos, o que queiras, pero non somos grupo de amistad. Nos vemos para algún ensayo, pouquiños, que facemos, e nas actuacións. E sempre o respeto, entonces, que temos moitos cachondeos, meternos uns cos outros, pero se aguantamos tanto tempo, e jamás tuvemos un lío, nada, pero porque respeto ao outro. Iso para min, é fundamental. E decíasme da fundación, que foi un pouco... Que recordas da fundación do grupo? Pois mira, eu estaba de director do grupo de gaitas en Cantigas e Garimos, en Santiago, no 93. E tamén estaba en Pallamallada, ese sí que é un clásico en Galicia, non? Ata que éramos moi pouquiños grupos folk. Fuxan os Ventos, os de Catoira, os Faíscas, de Solobeira, na Lúa, Luar na Lubre, pouquiño máis. E nos levábamos magníficamente entre todos actuando por aí. Ben, no 93 morre meu pai e tuve que virme de Santiago para Vilagarcía para cuidar a miña nai. Entón tuve que buscar traballo aquí e foi cando coñecín a Xan Martínez, da Laxe, dos Villamadrid. Aquí todos temos mote, eu son un Sandrolas, ele é Villamadrid. E un día, circunstancias, eu non tiño grupo en Vilagarcía. Estou tocando en Revenidas, pero quería tamén ter algo máis. Pois facemos a semana seguinte empezamos a ensayar, 2 meses despois xa tiñamos aquí a actuación en San Roque, gracias a Paulino Mouriño Rañó, que é o que levaba Paulino, levaba o irmán, non me acordo as festas de San Roquiño Pequeno. E dixeches antes que ensayos poucos, por que? Porque ahora xa a estas alturas xa non fai falta ensayar? Vamos a ver, levamos, te digo, 5 discos, o sea que ensayamos. E chega un momento que o que vas a tocar, as saboradas ou nun escenario e tal, se é unha cousa especial, si, nos reunimos e ensayamos. Aquela peza ou 2 pezas como para ir á tele ou tal, pero se non fai falta. Para que vas a ensayar? E onde podemos vervos entón? En festas? En que festas? Algunha próxima? Ou en eventos? Non sei se facedes eventos particulares, privados tamén. Sí. Por exemplo, a seguinte, temos ahora o 19, unha primeira comunión en Vilaxuán. Logo temos Santa Lucía, o San Martiño, sí, non só ao longo do ano, non é a temporada, sí, a temporada forte é no verano. Pero, a ver, hai ao todo longo do ano. Que van morrendo, non me lo preguntaste, moi bona pregunta. Festas que van a menos, sí. As causas, as aldeas, as aldiñas,
que tiñan o seu santo, a súa patrona, tal, facían festas sempre, reuníanse 2 ou 3, pedían polas casas e tiñas para os gaiteiros e traer un grupiño ou tal. Pero, hoxe en día, exigen tanto por parte da administración, non? Primeiro, que se queres facela, todo por internet. O sea, non hai no Concello unha atención personal, non? Ok, non sei facer estes trámites. Eso non hai. E non hai dereito. Por exemplo, a Vilagarcía, que ten 300 ou 400 funcionarios, poñer un para atención personal. Entón, claro, xente bella que quere facer na súa aldeiña de 200, 300 personas, pois vamos a facerlle ao Carme, vamos a facerlle a San Antonio ou tal. Non, todo exígencho por internet. Logo que si o seguro de fuegos, logo o seguro de tal. Entón, poñenlle tantas trabas, entendes? E logo que tens que antes estar constituído como asociación, e a xente vai deixar. Hai festas que van a menos, pero en sí a música tradicional, eu penso que está vivindo un momento de subida, non? Un momento forte, sí. Hubo declives, hubo tal. Bueno, o que falamos de música tradicional, si a pandereta e a gaita, non? E o baile tamén. Pero adaptándose ás... Nós seguimos, nós e máis xente en Vilagarcía, en Galicia, seguimos facendo a nosa labor de sempre, porque non se perdeu. O que é a alborada, eso nunca se perdeu, o sea, sempre chaman para tocar por aquí, por esta rúa, por aquela, ir a aquela casa, ir a aquela outra, O concepto é exactamente o mismo, o repertorio máis ou menos é o mismo. O que sí é diferente, por exemplo, cando levas isto a un escenario. Porque o folclore, ante todo, funcional. Antes bailábase nun rueiro, nunha festa, bailabas a muñeira, a xota, porque non había outros ritmos, non había rock, nin había micrófonos, nin había radio. Entonces bailaban o que aprenderan de seus pais, de seus avós. É funcionaba, tiña unha función. Hoxe en día é simplemente un espectáculo. E bailaban no chan. Hoxe en día xa o pos a nivel de espectáculo. Súbelo a un escenario, é unha mostra. Casi unha competición entre uns grupos e outros. O sea, aí, moi ben que se conserve, me parece estupendo. Pero... perdeu a funcionalidade, agora é un espectáculo. O das alboradas, non. Sigue ca funcionalidade de que pediches naquela casa de lá, hai que levarlle ali aos gaiteiros, entendes? Se non pa o ano, non che dan, ainda que se dan 5 euros. Tedes algunha cousa favorita? Non sei se as alboradas é o que máis vos gusta ou que é o que máis vos gusta tocar? A mí o que máis me gusta é, por exemplo, vouche poñer Vilagarcía porque é o noso povo, que hai sitios ainda onde conservan o espírito xa, bueno, vido a menos, pero, por exemplo, Cea ou Castrogudín, que vamos os gaiteiros tocando, e sabes que tens que parar a mellor en 15 ou 20 casas. Xa te están esperando nesas casas, máis ou menos saben a hora a que chegas, e xa abren o garaxe ou teñen unha mesa fora, mesa, mantel, tes ali bebidas, empanada, carneiro e tal. Vamos co santo detrás. Pero gusta. E se pasas de largo, bueno, sería unha ofensa tremenda, non? Hai algún en Vilagarcía, xa te digo, Castrogudín, Cea, algo por Vilaxoán, hai 2 días xa nos esperaban en 2 casas en Vilaxoán, xa. Solo escoitarnos de lonxe, sacan a mesa para fora, iso é máis bonito das obras. E logo, xente que maior, que igual sale, non pode xa andar casi, pero sale a ventana e ves que te caen as lágrimas, non? Recordan, claro, a súa nenez, iso é bonito. Pois nós seguimos sendo os gaiteiros de alborada, seguimos sendo funcionais. E que dirías que distingue o vosso grupo de outros grupos folclóricos que hai? Que vos fai diferentes? Que somos moi brutiños. Nós tocamos o de sempre quero decir, brutiños,
Non aprendemos pezas de solfeo e tal. Hai xente que sabe solfeo. Bueno, por exemplo, do Pico ou Álvaro, profesor aquí na Escola de Música en Vilagarcía, un gran técnico en eso. Pero o que nos gusta é conservar o folclore que había aquí, sobre todo de tres grupos cos que traballamos moito, fomos moi amigos, que eran os Campaneiros, os Encantiños do Umia, tocamos moitísimos anos con eles, axudándonos uns a outros, e os Ariños das Rías Baixas. E seguimos mantendo ese repertorio. Nestes 30 anos, non sei se algunha anécdota ou algún recordo especial que teñas. Bueno, entonces, para eso hai para unha enciclopedia. Sí. Por exemplo, tamén temos... Fora nos gusta ir a actuar porque, bueno, nós non vivimos desto, non? Cada un ten o seu traballo. Unha afición, hombre, que ha hecho un algo, pero tamén o invertimos despois en publicacións. Dunha vez que fóramos a Guadalajara, unha comida ali onde estaban mariscos, fixera Pepe o de Altamira, aquí. Marisco levou unha furgoneta. Era ali para as autoridades, estaba o gobernador civil, o alcalde, o da diputación, empezamos todos moi ben, e nos vimos de gaiteiros. Bueno, pois acabamos, eu acabei ás 7 da mañán, que me fun por hotel, pero eles seguían ainda bailando nun karaoke, encima da mesa de billar, e todos esos, daquela non había ainda os móviles, porque senón, lles caia de ir tocando polo mar na Virgen do Carmen e que pasa a mellor unha motor ao lado empapados os gaiteros e os curas. As gaitas empapadas non creo que sonaron moito. Bueno, anécdotas. Xa para ir rematando, preguntarche que significan para ti os Terribles de Arousa. Os Terribles, pois, os meus 30 últimos anos de vida. Pouco me queda xa de andar de vida, non sei, pero de andar con eles sí, porque son moitos anos. Sí, pensas en retirarte, sí? Bueno, cando poda, sí. Mentras si son camiñatas moi largas, un xa non pode. Pero sí, penso que conservamos... Mira, os Terribles temos 5 discos e algún libro por aí editados, en colaboración. Pero fixemos dúas cousas, para min, principales por Vilagarcía, que son 2 discos, todos con pezas de Vilagarcía. Un do ano, debe ser 97, por aí, leva 13 pezas inéditas, daquela, ahora xa son coñecidas, recollidas aos campaneiros de Vilagarcía, famosísimos campaneiros. Para min, campaneiros e os outelos son os gaiteiros do século XX. Son 13 pezas de aquí, de Vilagarcía. E logo, no 2013, que foi cando a unión entre Vilagarcía, Vilaxoán e Carril xuntáronse nun concello, que somos 3 concellos, pero o centro administrativo está aquí en Vilagarcía. Fixemos, foi o último acto que se fixo como eso, fixemos tamén un disco sobre que nos lo pagou o Concello. Estaba daquela Rocío Llobo, de Concellera de Cultura. Fixemos tamén un disco de 13-14 pezas, con un folleto grande, todas recollidas en Vilaxoán, Carril e Vilagarcía. Quizá, en canto ao grupo, a mellor obra. Logo, se falamos da parte editorial, aí teño 15 ou 16 libros, pero, bueno, xa é outra cousa. Pois un labor moi importante de recollida de todo eso, senón teríase perdido, se non fora por vos, teríase perdido. Pois, a mellor o collerían outros, pero gran parte, sí, bueno, pero ten que haber xente para todo. Ten que haber, tocoume a min, tocou o meu grupo, pois tocounos. Bueno, pois gracias por todo o que fixeste estes anos e a seguir. Gracias a vos. Espero que po ano continúes esta serie e me fagas a segunda entrevista. Moi ben, e que sigas, e ti que sigas tamén, que sigas tocando. Bueno, pois moitísimas gracias por vir ata aquí, Carlos. Nada, a ti, María. Gracias, e gracias a vostedes tamén por estar aí. Vémonos na próxima entrevista.